Hola, somos alumnos de tercero de la ESO de Colegio San Miguel II de Educación Digital. Yo soy David. Yo soy Daniel. Yo soy Kai. Y yo Alba. Y vamos a poner el trabajo del pastillero electrónico. Nuestro proyecto está especializado en la mejora de vida de las personas mayores y dependientes. Por eso, los objetivos son el recordatorio de medicación, la organización de las dosis, la automatización de procesos, seguimiento de cumplimiento y la facilita la atención. O noso proxecto é un pastilleiro que tería unha aplicación. Nesta aplicación introduciríase a hora e o día da toma da menciña. Despois, na dita hora, o compartimento abriríase emitindo un son para que a persoa sepa cando te que tomar a menciña. Pasados uns minutos, o compartimento volverá a pecharse ata a seguinte hora de toma. O noso proxecto se estrutura nunha tapa de plástico, despois unha tapa de metal, donde se guardará o servo, a microbit e a batería, e, por último, un compartimento para as mediciñas. A relación que ten o noso proxecto co ODS-3 é o acceso aos servizos de saúde, adherencia ao tratamento e a reducción de riscos e problemas, evitando erros na toma de medicamentos e na súa dosificación. O orzamento adicional sería outro servomotor, unha caixa de pastillas e os seus materiais, unha batería para microbit e unha placa de extensión IoT para o internet e o wifi.